Acostumados aos tradicionais beléns de Nadal, hoxe amosámoslles unha variante do belenismo. Son representacións a pequena escala feitas á man para recrear as escenas da Paixón de Cristo, e dende hoxe podemos velo en Maceda. Son máis de 300 pezas e todas as construcións fíxoas de xeito artesanal. Un veciño daqui de Maceda ocupa uns 20 metros cadrados na igrexa da Nosa Señora das Neves. A mostra foi inaugurada esta tarde polo bispo de Ourense e representa con moito detalle todas as escenas da Paixón de Xesús. O visitante viaxa a un Xerusalén en miniatura para percorrer os últimos días de Xesús dende os días previos á Pascua ata a súa resurrección. As escenas da Paixón de Cristo trasladan o tradicional belenismo á Semana Santa. Facer algo distinto. As primeiras casas empecé a facela no 2007 e cada ano vou facendo unha estrutura de o acueducto, o Palacio de Herodes ou de Pilatos. Hai outro feito con Playmobiles en Carballiño, pero deste estilo así representando Xerusalén daqueles anos, pensamos que é único. Unha montaxe artesanal que conta ca axuda das veciñas da parroquia e recrea todas as escenas. Hoxe que estamos na época da imaxe, temos moitas imaxes e moitos nacementos en todas as parroquias, e da Semana Santa, da Paixón do Señor e da Resurrección non temos apenas nada. Entón, isto é unha iniciativa moi pedagóxica, unha catequese estupenda para os nenos e para os maiores, para toda a parroquia e para a xente que queira ver a visitar. Creas ou non creas, eu creo que merece a pena velo e invitamos a todo o mundo que veña a visitar. Os visitantes poden colaborar coas súas doazóns e a recadación destinarase a Cáritas de Maceda. Os donativos dos visitantes van sempre en beneficio dunha causa solidaria. Poden visitar esta mostra de artesanía na igrexa de Maceda ata o vindeiro 1 de abril.